O obxectivo desta práctica é levar a cabo a electrólisis dunha disolución de ioduro potásico. Comenzaremos introducindo unha pequena cantidade da disolución no tubo en U. Introduciremos os dous electrodos, neste caso de grafito, e empregaremos como fonte de alimentación de corriente continua unha pila de 5 voltios. Unha vez realizada a montaxe e transcurridos uns instantes, poderemos observar o que ocorre en cada un dos electrodos. É fácil detectar a formación de iodo no ánodo. No outro electrodo, o cátodo, observamos a formación de burbullas de hidróxeno. A reducción da auga é máis sinxela que a reducción do potasio. A presencia do ión hidroxilo no cátodo, como consecuencia da reducción da auga, pódese comprobar facilmente co papel indicador. A coloración azul así nos lo indica.